A Xunta Xeral da Federación Galega de Confrarías de Pescadores reuniuse este sábado para elixir o seu novo presidente. José Antonio Pérez, patrón maior de Ribeira, obtivo o respaldo maioritario dos pósitos nunha votación moi axustada fronte a outro candidato, o patrón maior da illa, Juan José Rial. As eleccións foron ben, presentámonos dous compañeros moi conocidos, vámonos moi ben todos, pero bueno, pois que cada un vai cas súas ideas, ou cas miñas, e ao final estamos todos xuntos, non? Eles están na ejecutiva da Federación Galega, e entre todos xuntos, pois a ver, somos capaces de asumir os retos que se nos presentan por diante, non? Pérez Sieira asumirá o cargo durante os próximos 4 anos, con importantes retos de futuro. Os máis inmediatos pasan por conseguir un mellor reparto dos TAC, a flexibilización na prohibición dos descartes ou a equiparación do coeficiente redutor que na actualidade prexudica aos profesionais de baixura. O primeiro xa é retomar o tema dos descartes, que se nos presenta moi preocupantes para todo o sector de Galicia, mas de todas as partes, e despois o sistema de taxa cuotas, non? Hai outras pequenas cousas, como a mirar tamén, baixar un pouquinho as taxas tamén, porque temos por o tema da taxa de faros, tema de botequins, e temos que parecen insignificantes, pero somos moitos mariñeiros que estamos pasando moi mal, e hai que baixar eso, non? Outro problema moi grande tamén é o coeficiente redutor. Además que para a baixura non é o mismo que o que cotiza igual que o que está por altura, o que está por na mercanto. Creemos que un mariñeiro de aquí, que traballa na baixura, pois tamén sufre moito ao largo dos anos, mollada a pincar, e moitos traballiños, e queremos que debe ser equiparable, ao menos subilo un pouquinho, non? Ata este martes está aberto o prazo para a presentación de recursos que deberán estar resoltos o día 3 de decembro. Unha vez a elección sexa definitiva, o novo presidente tomará posesión do cargo o 5 de decembro. O patrón maior de Cambados, Ruperto Costa, exercerá como vicepresidente primeiro, mentres que o vicepatrón da Confraría de San Cibrao, Jacobo Balseiro, exercerá de vicepresidente segundo.